No marco das súas xornadas micolóxicas, o Concello da Pobra volve poñer en marcha o concurso fotográfico. Nesta novena edición agardan seguir incrementando a participación dos últimos anos con máis de 30 inscritos, co obxectivo de fomentar a creatividade e o coñecemento do medio natural a través dos fungos. Queremos animar a todas e a todos, afeccionados e profesionais, a participar neste concurso, coller a súa cámara e adentrarse nos nosos montes. Un ano máis, este concurso contará con premios para o primeiro, segundo e terceiro clasificado e, como sempre, o obxectivo é fomentar o coñecemento e o respeto polo noso patrimonio natural, pero tamén poñer en valor ese talento artístico que ten a nosa veciñanza. Os interesados dispoñen de prazo ata o día 2 de novembro para realizar as inscripcións e enviar as fotografías. Poderán participar cun máximo de 2 fotografías que deberán remitir o enderezo a pobra.micoloxía@gmail.com. Quen queira participar, que envíe tanto a inscripción, que necesitaríamos nome, apelidos e un número de teléfono de contacto, e automáticamente con ese correo de inscripción se envía a tarxeta de participación, que cada participante ben pode telo en formato no teléfono ou ben imprimilo e levalo ao monte para sacar a foto que corresponda con tarxeta e sen tarxeta. Como noutras ocasións, cada participante pode presentar un máximo de 2 fotografías, cada unha delas con 2 réplicas. Unha onde se vexa a tarxeta de participación, que será que identifique a esa persoa, e a outra do mesmo fungo, da mesma composición, de mellor calidade, onde non se vexa a tarxeta. E esa é a que enviamos sempre aos xurados. Temos un xurado composto por 3 membros, cada un son independientes e envíanse de forma separada e anónimas para que as valoracións sean sempre o máis xustas posibles. O xurado designará os 3 premiados que recibirán vales de compra por valor de 350, 250 e 150 euros respectivamente.